Din que na selva sobrevive o máis rápido, pero no mundo da hostalería sobrevive a que mellor amasa. Hoxe falaremos con Raquel, a miña madriña, unha muller que converteu a fariña e o tomate no seu propio ecosistema de éxito. Ela goberna un territorio onde o ruxido non ven dos leóns, senón dos estómagos con fame, de venres pola noite. Benvida, Raquel. Dime a verdade, a túa cociña parece unha selva tropical co vapor do forno ou és capaz de manter o aire fresco mentres estiras a masa? Iso é unha selva, e non só tropical, pero fai moita calor, moita calor. Cando entran 20 pedidos á vez, sentes que és unha gacela escapando duns leopardos con moita fame? Ui, cando entran 20 pedidos a vez depende do que pidan. Porque se só piden 20 pizzas, a cousa vai ben. Pero como todos pidan moitas pizzas, xa non sei se son gacelas, se son o leopardo, se o que son. Pero bueno, todo se fai. É armarse de paciencia e ir pouco a pouco facéndoas. Din que o que moito amasa, algo se lle pega. Tes algún segredo de familia que faga a túa pizza sexa a alfa de todas as da vila? Sí, o segredo está na masa, como dirían en Telepizza. Vale? Que iso é algo que sempre dixo o meu sogro, que é o inventor da receta da masa. Vale? Sí, o segredo está na masa e é de familia. Montar unha pizzería hoxe en día é como meterse nunha xungla de burocracia e impostos? Tiveches que usar moito o machete para abrir camiño? A ver, machete hai que usar, que a burocracia é complicada e a veces non é o que che están a pedir, senón o xeito enrevesado que teñen de pedircho. Pero bueno, sempre hai que apoiarse en profesionais, que para iso está a xente que está formada para eso, as xestorías, que che botan unha man e che poden indicar polo camiño polo que tes que ir. A túa masa precisa tempo para medrar? Aprendiches a ter a paciencia dunha tartaruga nesa selva que vai a 100 por hora? Aprendes, non che queda máis remedio que telas, pero eu non a teño, Ou non? Sí. Din que quen te entenda que a entenda. Ti entendes mellor aos teus clientes ou aos teus fornos cando se poñen rebeldes? A ver, cando se poñen rebeldes non queres que se poñan rebeldes, pero non che queda máis remedio que entendelos. Tes que armarte de paciencia e dicirles, veña, mijiño, que agora temos que tirar pa diante, que non podemos quedar estancados. As malas linguas din que as mulleres mandades moito na cociña, pero na empresa tes que ruxir moito para que os provedores non se che suban a parra? Moito. E non rugimos solo dentro da cociña, fora tamén, Vale, e cos provedores hai que ter moita paciencia, sobre todo cos dos transportes. Que eses van e veñen cando queren e non che fan moito caso, hai que estar moi enriba deles. Tes algunha pizza salvaxe na carta con ingredientes que fagan tremer as pernas aos máis valentes? Non, ahora mismo non. Nunca tuvemos así ningunha que fose para moi atrevidos. Vale, sempre é para todos os públicos. Pero bueno, se admiten sugerencias, Se queres sugerirme algunha cousiña, grilos no, por favor, Cando remata a xornada e apagas as luces, senteste como unha leoa que por fin podes descansar despois de alimentar a túa manada? Bueno, cando o negocio propio pouco se pode descansar, Porque se non se pensa nunha cousa, se pensa noutra. Pero bueno, se queremos ser a raíña da selva, hai que estar atento a todo, non se pode despistar nada.
Din que o que non queira toalla, que non vaya a malla. Ti como levas iso de estar todo o día branca de fariña como se foses unha árbore nevada? Bueno, eu por sorte non teño que estar na fariña metida. Teño outros que están por min. Pero bueno, todo se leva, que nesta vida hai que traballar e todo se vai levando. Ao acabar unha duchiña ca agua, man de santo. Te deixa novo e limpiño de todo. E xa para rematar, si se te tiveses que facer unha pizza para un explorador perdido na selva de Covelo ou Salvaterra, que lle podrías para que recuperarse as forzas de golpe? Mellor de Salvaterra, que os nosos exploradores hai que conservalos, que teñen que explorar moito. Que lle poríamos? Pois moita carne, moito queso e despois, eso para abrir boca, esa primeira. E despois na segunda que pida o que queira que lle damos, Grazas por alimentarnos a alma. Con tanta enerxía sigue mantendo ese forno aceso, que mentres haxa pizza haberá esperanza nesa xungla de asfalto. Gracias a ti por acordarte da madriña.